Vouche contar unha historia tremenda. A de Sancha de Lobeira, que denunciou o arcebispo de Santiago, o señor máis poderoso da Galicia da época, e sí, acabou gañando. Pero imos ir ao principio porque a historia fácil non é. Sancha de Lobeira viña dunha familia moi rica e moi poderosa asentada na zona do actual concello de Muros. E os seus antecesores e antecesoras xa andaban en liortas co arcebispo de Santiago, porque isto de mover un mar como mover outro, poñer aquel, pois xa sabedes como vai aquí. O caso é que Sancha de Lobeira herda todo, incluído o conflito con Alonso II de Fonseca, o arcebispo de Santiago. É certo que el se pasou un pouquiño, porque colleu os seus homes, os seus cabaleiros e derrubou todas as casas e fortalezas que tiña Sancha de Lobeira por Galicia adiante. A ver, tío... Ela, en vez de responder con violencia, levouno ante os tribunais creados polos reis católicos. Uns tribunais que, por certo, Alonso II de Fonseca non respectaba moito. Ela argumentou que era unha pobre viúva que quedara sen casa e que tiña que andar vivindo con quen a acollera. E claro, tanta mágoa, e acaba gañando. Unha estrategia bastante máis intelixente. E mira que Alonso II de Fonseca chegou ao Papa, recorreu a sentenza, pero que nada, que Sancha de Lobeira é unha xefa. O arcebispado de Santiago non só lle tivo que pagar todas as fortalezas que derrubaran, senón que, ademais, lle deron terras que non eran súas en orixe. Mais alá de todo isto que vos estou contando, na vida persoal, Sancha non tivo tanta sorte. De feito, recibiu malos tratamentos por parte do seu último marido e tamén do seu fillo, e así foi que acabou abandonando a casa familiar. Pero eu creo que é mellor que recordemos a Sancha de Lobeira como unha gran señora feudal, resiliente, resistente, valente e, sobre todo, unha gañadora triunfal.